O meu nome é Martiño, son arqueólogo de profesión e de vocación e cheguei a Cualedro precisamente por esa vocación. O percorrido que vos quixen presentar en realidade é un percorrido vital tamén de Colmenero, Antonio Rodríguez Colmenero. El na década dos 70, cos seus primeiros estudios, o que fai é precisamente investigar sobre o pasado do seu concello, de Cualedro, e fai no arredor da vila romana de Santa Marta. Esa vila é un xacemento arqueolóxico de enormes dimensións que a día de hoxe non se poden comprobar precisamente porque as terras siguen sendo labradas. A Serra do Larouco é un espazo de incalculable valor, de división de dous países, de dúas realidades, de dous mundos. O que vos comentaba no Alto da Serra, eu nunca esquecerei cando Antonio falaba de como os seus avós pensaban en que o mar estaba máis aló do Larouco, e esa é unha imaxe preciosa da Serra. O Castro da Saceda é un poboado que marca o cambio en cando o ser humano pasa de ser nómada a ser sedentario, e un poboado que nos fala de un mundo en descomposición. E eu emprego moito isto como unha metáfora do que estamos a vivir hoxe en día. Para min é fundamental que a veciñanza dos povos que vivimos na provincia de Ourense manteñamos viva esa memoria e, en certa medida, e actualizando ao século XXI, porque é obvio que non podemos vivir como se vivía hai 100 anos, sexamos quen de actualizala, pero de seguir vivindo e cohabitando este espazo, porque mellor lugar para vivir non hai. Eso está claro.